Nos primeiros momentos parecía que Diana se esvanecera. Este tipo de casos son los más difíciles de investigar. Ocurre algo, no hay testigos, no hay móvil, no hay víctima. Es más, en algún momento nos hemos llegado a plantear a ver si de verdad había delito. Absolutamente sorprendidos de estar tan preto e ao mesmo tempo estar tan lonxe do que era o caso. Hai toda unha serie de aspectos do comportamento de o chamado chicle que nos inducen a pensar na presencia do chamado trastorno psicopático. É unha persona que ten que ter unha visión das cousas que eu non sou capaz de comprender. Da vida, do mal e do ben. El enfrente nosa, a 3, 4 metros, mirándonos fixamente durante uns 3 segundos, cunha mirada dun criminal. A min gustaríame saber por que non se detivo antes o chicle. Encontrar el cuerpo es fundamental para cerrar el delito y por una cosa que nosotros desde el primer momento hemos tenido muy presente: reparar a la familia. Ninguén que tuvera un mínimo de sensibilidade faría unha vida absolutamente normal tendo moi pertiño da súa casa abandonado o corpo dunha víctima, non? Estaba no peor lugar, no peor momento aquela noite. O caso máis mediático en décadas da nosa crónica negra foi tamén dos máis difíciles. A Operación Kerpu foi unha minuciosa investigación. 500 días durante os que 25 persoas, entre investigadores da UCO e policía xudicial, pasaron por todos os estados de ánimo posibles. Do desconcerto e impotencia iniciais a momentos de absoluta desolación ata o éxito final. Tras analizar máis de 2 millóns de datos telefónicos, 12.600 matrículas, imaxes de 40 cámaras de seguridade, 400 tomas de declaracións e seguir ata 20 liñas de investigación, todo rematou o 31 de decembro de 2017. Unha operación hermética que se pechou cunha rolda de prensa xa histórica, na que por fin os datos saían á luz. Remataban 500 días trepidantes que merecen ser contados. Morena, ven aquí. A Garda Civil investiga para dar co paradoiro de Diana, unha moza madrileña de 18 anos que desapareceu o domingo pola noite na Pobra do Caramiñal. El día 22 de agosto, la madre de Diana presenta una denuncia por desaparición. Entonces, yo por la mañana cuando me levanté a las 8:30 vi que no estaba, ya me pareció raro, pero bueno, tiene 18 años y digo, bueno, pues lo mismo se han liado. No obstante eso llamé a la Guardia Civil porque como no es una niña de hacer estas cosas, tenía la esperanza hasta el mediodía de que a lo mejor se hubiese quedado a dormir en casa de alguna amiga o algo y que apareciera, pero cuando iban pasando las horas y ya veía que no aparecía, pues ya me empecé a preocupar. El buen olfato de alguna persona que está aquí, <clears throat> a las 12 del mediodía pensó que eso podía entrañar algo raro. Nos primeiros momentos parecía que Diana se esvanecera, non? Ella había quedado con unas amiguitas abajo, yo a las 10:30 la bajé hasta lo que es la plaza que hay aquí de Valle Inclán. Estuvo por allí tomando algo con sus amigas, riéndose, bueno, dando una vuelta. Y a las 2:30 parece ser que decidieron que ya no había más que hacer allí y bueno, se despidieron y ella vino para casa. La vieron pasar por una pizzería que hay justamente aquí abajo, que es la última vez que la vio, parece ser una conocida. Se empieza a reconstruir los movimientos, ayudándose de las herramientas que tenemos, y se empiezan a rescatar mensajes que ha mandado, llamadas que ha mandado, y ya se ve que efectivamente algo raro ha ocurrido. Morena, ven aquí. Ella hay un mensaje que manda que parece que orienta a que puede ser algún feriante, con lo cual los feriantes fue un colectivo que nos tocó investigar. Al principio se corre mucho por una razón que es obvia. No sabemos qué ha pasado. Podemos presuponer un montón de cosas, pero tenemos que ponernos en la hipótesis más peligrosa, que alguien se haya secuestrado a alguien y que no tenga por qué estar muerto desde las primeras horas. Con lo cual, tú corres, ¿para qué? Pues para salvar una vida si todavía estuvieras a tiempo de salvarla, que eso nunca lo sabemos. Recapitulando, hai ata 80 persoas, 80 que fixeron un percorrido parecido ao de Diana. Non temos testemuñas. Segundo as antenas de telefonía, o móvil de Diana percorre en menos de 14 minutos 17 quilómetros. Incorpórase á autovía do Barbanza pola saída sur da Pobra e o sinal pérdese en Taragoña. Desde las 2:42 hasta las 2:58 es, digamos, el trozo de vida de teléfono de Diana que esperamos que nos dé información. No sé, no, todo esto no encaja para nada con el perfil de mi hija, no, eso no lo haría jamás. A familia, desde o primeiro momento, foi o que tamén argumentou claramente polas últimas conversas, polos comportamentos de Diana nas últimas semanas, sabendo que era unha adolescente. Onde está Diana? Se ninguén do seu entorno sabe dela, o abano ábrese moitísimo. Foi un secuestro. Marchou voluntariamente. E se non, temos delito? Evidentemente se analizaron outro tipo de liñas de investigación porque así o manda o protocolo policial, investigouse a familia, o círculo máis cercano. También se hizo una pequeña investigación de la familia de Diana que rápidamente también descartó que ahí hubiera ninguna cosa rara que nos pudiera llevar a que alguien de la familia pudiera haber participado en esto. Non temos case pistas. Las no pistas también son pistas. Aquí ya nos estamos centrando en que lo que le puede haber ocurrido es que un desconocido, sin vinculación con ella, la aborde de manera más o menos imprevista, puntual, casual. Todo apuntaba a unha desaparición forzosa e ademais por persoas que podían ser profesionais, non? Do delito. Si no hay cuerpo, es porque probablemente alguien lo ha hecho desaparecer. Y ahí tenemos una pista. E para facer desaparecer un corpo así, de súpeto, fai falta un vehículo. Y también para recorrer 17 kilómetros en 14 minutos. Calculando velocidades, calculando tiempos, calculando otro montón de datos, se sabe que se ha marchado, voluntaria o no, en un coche. Esa rápida saída da Pobra, todas estas circunstancias fixeron pensar os axentes desde moi temprano que a rapaza non marchara pola súa propia voluntade e que algo oscuro había detrás. Xa temos por onde empezar. E por favor, lembrade. Temos que saber dela máis que a súa propia familia. Por favor, por mínima que parezca la información, por mínima que parezca la información, Hagan un esfuerzo y en la medida en que puedan aportar algo de luz, eso será definitivo para que podamos tener alguna referencia solvente de qué es lo que ha acontecido en ese día. Cualquier persona que esa noche en concreto, la noche de la desaparición de mi hija, pudiera tener algún dato con respecto a cualquier cosa, por pequeña que les parezca, por insignificante que les parezca, que ahora mismo en este momento de la investigación es lo más importante. Hubo una primera recomposición en A Pobra de qué hizo la noche anterior, con quién se juntó, con quién no se juntó, y de toda esa investigación no salió nada que nos dijera qué podía haber ocurrido. Arredor desa historia das compañías de Diana creouse unha confusión propia das diferentes versións que se foron tanteando desde os medios de comunicación. Dende o minuto un hasta o momento da resolución, 500 días despois, a Garda Civil foi moi hermética co seu traballo. Pola parte policial non tiñamos nesas primeiras horas ningún tipo de información. Diana Quer era unha rapaza de 18 anos que residía habitualmente en Pozuelo de Alarcón coa súa nai e a súa irmá e veraneaba xa desde hai moito tempo na Pobra do Caramiñal. Como moitas rapazas da súa idade, era moi activa nas redes sociais, polo que rapidamente se coñeceu información sobre ela e a súa imaxe se fixo case cotiá. Despois da análise dos seus perfís sociais, nada fixo pensar que a súa desaparición fose voluntaria. El estudio Aquí estaban las casetas de los feriantes. Hemos analizado dónde duerme cada uno, dónde sitúan las casetas y nada. Así que hay que hablar con todo el mundo, con los que trapichean. Pero tenéis que hacer los compañeros gallegos. Si lo hacemos nosotros sería un cantazo. Os feriantes estiveron no foco porque era única ese mensaxe, ese WhatsApp que Diana mandou a un amigo no entorno das 2:40 da mañá, á hora da súa desaparición, era o único que había, era a única pista fiable que había sobre que acontecera ca rapaza. Mi coronel, acaban de falar os compañeiros cun feirante que di que escoitou unha discusión de parella. Donde? Unha pelea de parexa, el creo que non chegou nin sequera a saír da caravana porque non lle dou maior relevancia. Nos cuadra un poquito más y nos lleva al escenario que hemos presupuesto, que es que el que sea se la lleva pues prácticamente por la fuerza y obligada. Hai máis. Das 80 persoas que as antenas de telefonía sitúan na zona, hai unha que ten antecedentes policiais e que estivo no cárcere por drogas. No encaja demasiado. Sí. No 2005 denunciou unha cuñada de 17 anos por violación. Aínda que a causa foi arquivada. Bueno, parece que tenemos una nueva línea de investigación. Se botou man dunha listaxe de homes con delitos sexuais que vivían pois nun radio de acción determinado. Dámolle un grupo de xente, sobre todo de xente que reunía un determinado perfil que nos pediron. O caso Diana Quer estaba a espertar unha expectación mediática sen precedentes, pero o hermetismo da Garda Civil respecto á investigación era total. Así que calquera que asegurase tela visto ben esa noite, ben en Lugo, Estados Unidos ou Suiza, atopaba oco nalgúns medios que chegaron a publicar rumores e elucubracións como pouco infundadas. A única noticia verdadeira que se filtrou foi que se estaba trala pista de alguén con antecedentes en tráfico de drogas. Publicouse de todo, situouse a Diana no Camiño de Santiago á altura de Lugo, a Diana en Levante, situouse a Diana no estranxeiro, situouse a Diana en Estados Unidos, incluso onde se chegaron a colgar carteles coa súa cara. Ao fío destas publicacións, os pais da moza emitiron cadanseu comunicado. O pai agradecía o extraordinario traballo das forzas e corpos de seguridade do Estado, pero pedía que a información non traspasase a fronteira da intimidade e o respecto á dor da familia. Pola súa banda, a nai de Diana suscribía as palabras do seu exmarido, queixábase de opinións malintencionadas e dicía manter viva a esperanza de abrazar a súa filla. Este ruido o empapaba todo e o complicaba todo moito. Algúns que viñamos regularmente seguindo o caso, perdemos tamén as referencias e non tiñamos tanta información sobre o mesmo. Pero o certo e verdade é que a investigación tiña claro que Diana estaba nun radio de acción moi determinado, que é o da comarca do Barbanza, e donde eles volcaron todo o traballo de campo que se realizou durante todos os meses que durou a investigación. El 27 de octubre es cuando aparece el teléfono de Diana. Aparece en la ría. O chaval estaba traballando, eu non o vin cando colleu, cando viña hacia terra, traíao dentro do seu capacho co marisco, e bueno, eu vino, e ao velo, pois dixen eu: "Anda, pois non sei se será o da chavala, porque polas iniciales, a carcasa blanca". A aparición do móvil o que demostra é que había unha violencia, non?, por dicilo de algún xeito, detrás desa desaparición. ¿Qué información nos da el teléfono? Hombre, el teléfono nos sitúa que a las 2:58, 2:58, el coche que se lleva Diana está en el puente. Eu creo que aquel día todos chegamos a confirmar que Diana, por desgraza, non estaba viva. Estaba no peor lugar, no peor momento aquela noite. José Enrique Abuín Gey, máis coñecido como el Chicle, Chiquilín ou el Chiqui. Capitán. 41 anos, múltiples antecedentes por tráfico de drogas, mariscador furtivo e sen traballo estable. Estivo no cárcere en 2007, no marco da Operación Piñata. Una joya, vaya. Home, gústalle o atletismo. Abuín foi sospeitoso dende moi pronto e o nome de Abuín coñecímolo todos moi tarde, afortunadamente. Eu creo que se pode destacar que foi unha persoa que tivo durante toda a súa biografía unha forte tendencia ao comportamento antisocial. Me parecía máis unha persona de tipo chico dos recaos que realmente un verdadeiro capo. Un tipo de comportamento sempre limítrofe, sempre bordeando os límites da legalidade, non? Ben é certo que despois de vir á cárcel viña un pouquiño subido de tono, pero bueno, eso era unha fachada. Aquí vai o mellor. Aquela noite as antenas sitúan o seu móvil preto do de Diana. Sí, preto, non no mesmo sitio. Ela entra na autovía pola saída sur da Pobra, non? Ben. Pois el pola norte. La telefonía del sospechoso, estas zonas que hablamos de teléfonos, coincide plenamente con lo que está haciendo Diana, salvo la salida de A Pobla. Pero en el resto itinerario, entre las 2:42 y las 2:58, son compatibles que ambos teléfonos estén juntos. Tedes que investigar se o seu coche é un dos tres que pasan pola ponte de Taragoña cando desaparece o sinal do móvil de Diana. Mi coronel, non sabe como son esas imaxes. Bolas de luz, nada máis. Anda, tapade iso, que non o vexa ninguén. En noviembre empieza trabajo operativo sobre él. Los equipos de apoyo de la UCO en seguimientos se desplazan a la zona y empieza el trabajo operativo sobre él. Estamos tratando con un profesional Merda, hostia. en un terreno que domina, muy difícil de trabajar. En un terreno donde todos son gallegos y nosotros no somos gallegos, con lo cual es fácil detectarnos, él lleva ventaja y nosotros no. Sí, mira, estádesme seguindo? Sí, seguindo. Por qué? Xa. Non será polo da droga, non? Que iso xa o deixei, eh? Sí, veña, sí, vémonos, vémonos. Oíches? Eu conto lo que queirades, eh? Que non teño problema, eh? Xa. Mordeu a vixilancia. Nunca nos pasara. Chamando cree que se está adiantando a nós. Quere facernos creer que se fose culpable nunca chamaría. Pois vamos a aprovechar este contacto. El chicle lo que pretendía ahí era saber que sabíamos. Dicía el, bo, eses non se enteran de nada e tal, porque esa, seguro que está aquí cerca e non se enteran de nada. Como considerándose el máis listo que a Guardia Civil e todo eso. Evidentemente, en esos momentos e que o dicía, seguramente xa os investigadores que estaban no núcleo de investigación xa tiñan claro que era el. Na zona está todo Dios nervioso da rapaz esa que desapareceu. Eu teño medo, eh? Teño medo de que polo meu historial me queirades enmerdar. Pero é que eu estaba na festa. Estaba na festa ca muller e ca familia. Poden dicir eles tal cual. Tal cual. Siendo como era sospechoso ya, el día 30 de noviembre le citamos a declarar como testigo a él y a su mujer. José Enrique. Esa noite estaba robando gasóleo ca parienta. Este se ha equivocado. Había dicho que estaba nas fiestas. Pa mentir hai que ter boa memoria. Él se equivoca, él dice que sale a robar gasolina, ya no se sitúa en Pobla, ahí en un margen de una semana él comete un error. La mujer le mantiene la coartada, dice que efectivamente salieron juntos a robar gasolina, tampoco se sitúa en Pobla, con lo cual hay otro elemento de duda. Los cuñados también lo avalan su teoría. Pero nosotros no nos la creemos. Eu déixovos o móvil no coche para miralos, que non teño problema. Será jeta. El Chicle también accede a que revisemos sus vehículos. Viene un equipo de criminalística de Madrid. Entra nunha competición plenamente consciente coa policía de a ver quen pode máis, a ver quen é máis listo. Si él accede a dejarte el coche, hay que presuponer que no le va a incriminar, que lo va a limpiar, que lo va a eso. Bueno, el caso es que no encontramos ningún vestigio. No nos quedamos ahí y decidimos que queremos escuchar las conversaciones del Chicle y su esposa. Se pide mandamiento y se consigue saber las conversaciones en un momento determinado del Chicle y su esposa en el vehículo. Pois isto é o mellor que se lle gravou ao Chicle no coche falando coa muller. No valen para nada, non son creíbles. Eran a nosa derradeira oportunidade para non sobreser o caso. Pero esto también es una prueba. La prueba es que estamos ante un profesional. Xa, pero en vía morta. Creo que é o punto máis baixo do caso, cando realmente el cree que se acaba todo. Como cono imos facer sin dilixencias abertas? Non podemos balizar coches, non podemos facer escoitas telefónicas, así non hai xeito de conseguir probas. Sen probas non somos ninguén. Somos policía xudicial. E Diana? Eh? Onde está Diana? Este tipo coñece todos os zulos e buracos dos narcos desta zona. Onde está? Dígoche eu onde está. Saíu por aquí, foi por aquí, foi por aquí e acabou aquí. Ten aquí! Ten aquí! No lo sacamos en la vida. Tranquilidad. Esto es solo un obstáculo y no nos vamos a rendir. Eu agora con que cara miro os pais? Os investigadores cos que a familia trabou unha relación de confianza e de cercanía e de proximidade, tamén lle trasladaron que eles non ían en ningún momento a tirar a toalla, que eles ían a atopar a Diana. Foi el. Foi el. Pues a conseguir pruebas. Y si no podemos seguirle, que lo hagan otros por nosotros. Estaban moi limitados á hora de facer pois un seguimento ou de facer unha escoita, para eso evidentemente non tiñan as mismas facilidades que se o caso non estivera arquivado. Buscamos a alguna persona de su entorno que nos diera información sobre qué hacía, ya que no podíamos hacerlo nosotros. Algo de información teníamos, pero la investigación no avanzaba. Onde estás, Diana? Onde estás? En abril, os axentes que investigan o caso atópanse coas dilixencias sobresidas por falta de probas, pero coa seguridade de ter un sospeitoso. Urxe atopar probas concluíntes para reabrir o caso e conseguir que a Abuín os leve ao corpo. No crebacabezas non encaixan todas as pezas e de novo decídese recorrer á tecnoloxía. Fixemos un plan de traballo, falamos a semana que vén. Perfecto, gracias. Eles mismos eran conscientes de que era posible que non puidéramos obter moitos datos ou que non se puidera obter nada de valor. Que se nos está a pasar por alto? Que se nos está a escapar? Maio e xuño de 2017 foron os meses máis duros. A investigación non consegue avanzar e todo é o dobre de complicado. Pero de novo a tecnoloxía volve dar esperanzas aos investigadores. O 6 de xullo, A empresa israelí Celebrity de Múnich consegue acceder á memoria interna do teléfono de Diana e dá as coordenadas exactas dos seus movementos. Señor Smith, conseguimos desbloquear o móvil. Por fin. Confirmado. Ela pasou por diante da gasolineira da Pobra. La información del teléfono, ¿qué nos da? Nos da puntos exactos de lo que ha hecho Diana, nos ratifica que el que sea se la ha llevado y el que se la ha llevado no tiene ninguna vinculación con ella. A boa noticia é que neses 7 minutos só pasou un coche. Sí. Sí, e a mala é que a imaxen desa cámara de seguridade é pésima. Vese só unha bola de luz. O desbloqueo do teléfono tamén permitiu eliminar das liñas de investigación que se estaban seguindo o feito de que Diana puidese coñecer a persoa que a levara. Por fin podemos volver ao verdadeiro escenario daquela noite. Coas festas, coa xente. Es nuestra última oportunidad. Cantos axentes imos poder ter para esa noite? Pues me han dado todo o que he pedido. Todo. Nosotros esperábamos con ansiedad volver al 21 de agosto del año siguiente, porque el escenario que nos íbamos a encontrar era el mismo que cuando ocurrieron los hechos de Diana. Eu creo que aí está a clave. Pues vamos a pedirles a los ingenieros de la UCO que hagan mediciones justo esa noche, con la fiesta. En ningún momento fomos conscientes de que se ía realizar unha reconstrucción das características da que se realizou. Eses días estivemos por Ribeira e non detectamos nada extraño, foi guardado celosamente. Foi a maior reconstrucción da historia da Garda Civil. Os axentes da Garda Civil, Raquel, que malia o arquivamento da causa continúan coa investigación, aproveitaron que esta fin de semana se daban aquí circunstancias semellantes á da noite dos feitos. Ese día foi vital, esa reconstrucción foi absolutamente vital para que deran co paradeiro de Diana. Enhorabuena a todos. Esta es la reconstrucción más grande que ha hecho nunca la Guardia Civil. Xa temos unha foto exacta da noite da desaparición de Diana. E pasárasenos algo. Que? Que a rede de móviles estaba saturada polas festas. Nada que ver con calquera escenario que baralláramos. Tendo en conta que a rede estaba saturada, as antenas din que o chicle entrou na autovía pola saída sur. La de Diana. Eles non se lograban explicar como, por qué, saían por carreteras distintas da localidade, ata que ese día, nas mesmas circunstancias, descubriron que efectivamente ti podías saír pola mesma carretera que a min e que os nosos móviles se posicionasen en distintas antenas dada a saturación do momento. E eso foi clave e vital para que inmediatamente se centrasen solo na figura de Abuín. Para min é o punto clave da investigación, o que definitivamente lle di ás gardas, á Garda Civil, e así mo confirmaron, temos as cartas encima da mesa e agora vamos a ir a buscar as últimas probas que necesitamos para incriminar a Abuín, que é o noso sospeitoso. Xa estou chamando ao xuiz. No caso Diana, a clave tecnolóxica ten moitísima importancia. É vital o traballo tecnolóxico que se realizou para chegar á resolución do caso. Aquí contamos con una empresa de Porriño que nos ayudó mucho, ISV, que nos ayudó de manera altruista y fue un dato importante. Cando chegaron as imágenes, mentres que non nos sentamos e analizamos e trazamos un plan de traballo, tiñamos dudas de que sacáramos algo interesante. Incluso las bolas de luz te podían dar datos intentando. reconstruir trayectorias, intentando reconstruir itinerarios, pues para ver cuál era el coche. Que dunha bola de luz, que un pequeno punto de luz, puideran, despois de revisar datos e datos e coches e colores, poder atopar o que era o coche. E todo é un traballo complicadísimo, porque as imaxes eran dunha calidade pésima. O que facemos é obter unha referencia da superficie sobre a que se está traballando e podemos coller eses elementos, reconstruir esa perspectiva e con esa perspectiva trasladala a un entorno virtual na que podemos ubicar os diferentes vehículos. Hai que trasladalos a un, digamos, un modelo bruto de coche, non? Que ten forma de caixa, un caixón, con esas referencias. Permítenos comparar esas referencias que tomamos co modelo 3D do vehículo que estamos analizando. Foi moi complicado porque tamén se analizaron luces de freno para saber se algún vehículo frenara pola ponte para tirar o móvil de Diana. <laughs> Chegamos a filtrar, non sei, eu polo que recordo, unha vez eliminados e dentro do tamaño de ancho, alto e largo co que traballábamos limitados, non sei, eu creo que cerca de 200 vehículos, unha cousa así. Adiante. Chegou o informe sobre a bola de luz. Din que a imaxe é compatible co coche do chicle. Abriremos o caso. Conseguídeme un informe pro xuiz no que se entenda esta maraña de datos. Vainos levar 3 ou 4 meses. A través de la cámara de la gasolinera, que solo se ve una bola de luz, tomando medidas, ejes, distancias, es compatible con el vehículo del Chicle. Con muchos otros, sí, pero con el del Chicle también. Mi coronel, ía só ou acompañado? La hipótesis era además que podían ser varios. Y esa hipótesis de trabajo, que también era la más peligrosa para nosotros, la hemos mantenido casi casi hasta los últimos días. E o corpo? Onde está o corpo? A teima dos investigadores non era soamente dar co autor da desaparición, era encontrar o corpo de Diana. Eso era o que máis lles preocupaba a eles. Eles non querían un caso Marta del Castillo. E eso pasaba por telo todo moi atado, moi motivado e moi argumentado. Que son informes extremadamente largos y tienen que servir al juez para reabrir el caso y luego en un futuro como prueba del delito. A min gustaríame saber por que non se detivo antes o Chicle. No lo detenemos en noviembre porque no tenemos las pruebas y queremos entrar en una nueva fase de individualización de la investigación donde el juez levante, mejor dicho, vuelva a reabrir, vuelva a declarar las diligencias secretas. Era bo ter paciencia nese momento e penso que a tuveron, que foi unha das grandes virtudes. Deixáronlle facer para que se sentira cómodo e vise que non ocorría nada, que el podía seguir facendo as cousas que facía, pero a expensas de que pasara algo gordo, que é un risco moi grande. Tenemos una cámara que está grabando, está en la esquina anterior y entonces se ve perfectamente cómo pasa la chica distraídamente con su móvil, cómo pasa él en el coche y se le queda mirando. La chica dobla la esquina y él hace una maniobra, da la vuelta, entra por la misma calle que ha entrado la chica. O sea que es perfectamente intencionado y nos dice cómo actúa cuando observa, ve a la víctima, la ha seleccionado y va por ella. Dame el móvil. Dame el móvil ahora mismo. Por favor, ¿por qué? Porque necesito dinero. Necesito dinero. Dame el móvil. Pero el móvil no, por favor. No grites, Toma el dinero. No. Por favor, por favor, por favor. Vale, vale. ¿Eres Carla? No. Bueno, perdón, ¿eh? Nada, era una broma de tu chico, ¿eh? Pensé que eras Carla. Me voy, ¿eh? Vale. El Chicle, viendo que esta persona se resiste, el Chicle tiene una agilidad mental rapidísima y inmediatamente se adapta y cambia. De estrategia. Y dice: "Ah, pero tú no eres Carla". Non é moi intelixente saberse como tiña que saber que el era de algunha maneira foco da investigación e, sin embargo, bueno, pois dunha maneira bastante desorganizada, pois tenta en Boiro volver a secuestrar a outra rapaza. E unha persona pois se non corta, polo menos non unha persona 100%. Ella se fija en la matrícula, él lo ve y nuevamente, con esa agilidad mental que tiene, cambia y decide que no la puede dejar marchar. Saca una herramienta, ella cree que es un cuchillo, que se la pone en el cuello y le dice: "Entra al maletero, entra al maletero". La llega a introducir al maletero, pero ella se salva porque deja una pierna fuera. Escoitamos os gritos eses alertantes e, bueno, o que che dá a pensar primeiro é que pode ser unha simple discusión de mozos, non? Chavales! E no primeiro momento que nós vemos o que pasa, a víctima tamén nos ve a nós, e de súpeto xa nos pide axuda. Cuidado! No momento no que pasa case non che dá tempo nin a reaccionar, nin a pensar, nin a saber o que estás sentindo, case, porque todo é demasiado rápido, nin siquiera sabes o que está pasando alí. Hai uns 3, 4 segundos no que o Chicle se nos queda mirando dende o maletero co maletero aberto, despois xa marcha a fuga. Sinto que era unha mirada moi fría, unha mirada dun criminal, e, sinceramente, non sei o que podría expresar esa mirada, o que teño claro é que nada bo. O estado anímica dela, pois xa te podes imaxinar que unha situación de estrés tan rápida, pois tivo que causar algún tipo de trauma, non? Todo o mérito teno ela. Chegou a estar co corpo casi metido dentro de todo o maletero. Si non é porque ela aguanta co seu móvil na man, pois estaríamos falando incluso de outra cousa. Hay la casualidad de que tenemos una grabación de audio de lo que ha pasado en ese momento, porque la chica que iba, como digo, manipulando el móvil, cuando se siente agredida, echa el móvil hacia sí, hacia su pecho, y accidentalmente pulsa el botón de WhatsApp de enviar un audio. Y de casualidad, el audio se queda grabando hasta que ella lo suelta y lo envía a la persona con la que estaba teniendo su conversación de WhatsApp. Facía máis de un ano que Diana desaparecera e o sentimento de impunidade que tiña que haber nel puido ser o que o empuxou un pouco a intentar un novo secuestro, polo menos, co mismo modus operandi que sabemos que xa utilizara noutras ocasións. Estamos en un escenario que nos ha sorprendido. Vemos que este tipo, a pesar de que se sabe en el punto de mira de la Guardia Civil que es él el investigado por la desaparición de Diana, va y se atreve a intentar otro hecho. Eu creo que el é un depredador, e como depredador que é, non lle importaba arriscarse, el volveu porque lle saíu ben. Os chamados depredadores sexuais son uns tipos de delincuentes moi específicos que teñen a forte tendencia a convertir en feitos as súas imaginacións parafílicas. Y ya nos dice que este hombre está actuando solo, que cuando nos está diciendo cómo actúa, estamos viendo cómo actúa y cómo aborda a sus víctimas. O psicópata, de feito, non ten desconexión coa realidade, non ten delirios, non ten alucinacións. É unha persoa que está orientado espaciotemporalmente. É unha persona competente. Al día siguiente, cuando el equipo de policía judicial de Noia ve un Alfa Romeo números 9, 9 y D, dice: "Este es el coche del Chicle". Y avisa aquí a la unidad orgánica de lo que ha pasado y la posible relación. Esto se comunica a Madrid y a la mañana siguiente, día 27, miércoles, suben un montón de efectivos de distintos grupos. Nada, no hablo de tu chico, eh. Pensé que eras Carla. Me voy, ¿eh? Vale. Es él. Es el Chicle. Este ataque nos ha pillado por sorpresa a todos. Nos cambia todos los planes. Este ataque tamén nos pode axudar a establecer o modus operandi do chicle. E se lle chega a pasar algo de verdade a esa rapaza? Ese tipo séntese impune. No sé si es buena idea detenerle ahora. Quizás deberíamos esperar. E se escapa? O maior medo que tiñan os investigadores era que marchara de España. Ese era o maior perigo. Por aí tiñan o que ter controlado e non querían en ningún momento que marchara, que el se decatara de que era investigado e que en realidade iba a ser detido. E temos que decidir por que o detemos se por este último incidente ou tamén por Diana. Como van eses informes? Necesito 10 días mínimo. Perfecto. Tes tres. El hecho de que nos obligue a salirnos de nuestro guion es un problema, porque no estamos en condiciones de presentar toda esa gama de datos al juez de forma ordenada. Pero esto nos hace decidir que hay que detenerlos y hay que alterar el ritmo. Esa discusión de cal era o momento, eu creo que non dependía de Galicia, dependía de Madrid e da propia UCO. Y ya llegamos al viernes en el que nos amanecimos con una grave filtración en prensa que nos compromete totalmente. Esa filtración que é tan grande acaba por obrigar a Garda Civil a deter a Abuín inmediatamente porque se lles iba das mans. Novidades no caso Diana Quer. Deteñen un home no concello de Rianxo que podería estar relacionado coa desaparición da moza madrileña. A Garda Civil entrou na vivenda a primeira hora da mañá e a estas horas aínda quedan axentes custodiando a casa. Algunhas informacións falan tamén da detención da súa muller como posible encubridora. Acábase recoñecendo que a coartada que dera no seu momento ante a Garda Civil e que ademais en varias ocasións ratificou, que recoñecese que esa coartada que era falsa e que aquela madrugada ela non estuvera con Abuín. Ese día se pasa también tomando declaraciones en calidad de testigo a María Elena, la hermana de Rosario, la esposa del Chicle. También se toma declaración a Adrián, el marido de la hermana anterior, también rectifica su declaración. Ambos dicen que el Chicle fue el que les dijo: oye, os van a citar y tenéis que decir esto. Este home ten sido quen de establecer uns vínculos afectivos potentes, supoño que a partir de estratexias manipulativas, de facerse pasar por víctima. Él tiene sus apoyos, su apoyo evidentemente es la familia, y cuando ese apoyo se le cae, él pierde una base muy fuerte, que es la que le mantenía, digamos, atado al secreto. Abuín en todo momento se estaba enfrentando a auténticos profesionais da psicoloxía, a xente que está moi acostumada a interrogatorios, que coñece a mentalidade criminal. Un ataque. Iso é unha exaxeración, ó. Que pasa? Que non se pode molestar un pouco unha rapaza guapa ou que? Es que él no admite eso, que eso se haya producido así y que sea un ataque real. Sabemos cómo fue. Ella lo grabó. Este está duro. No va a decir nada. Confiemos. Xa delatou o seu tío hai anos pola droga. A ver cando vexa que está só, sen coartada. Moitos chegaron a conocelo como Chivato. Denunciar ao seu propio tío é algo, pois, relativamente sencillo e que se pode esperar. De feito, é moi probable que o Chicle teña un tipo de personalidade máis complexa que de un psicópata normal. Os corpos de forzas de seguridade teñen especialistas en facer o interrogatorio máis axeitado a cada situación específica. Buscar con eles unha certa sintonía emocional, facerlles sentirse importantes, facerse sentirlles. Que de algunha maneira entendemos o seu comportamento, pode ser o tipo de interrogatorio máis intelixente, certamente. ¿Sabes quién más ha escuchado esta grabación? Rosario. E que? Que dice que no estaba contigo la noche que desapareció Diana Kerr. Y lo mismo tus cuñados. Nesta especie de xogo do dilema do prisioneiro ao que probablemente lle someteu a Guardia Civil, en algún momento el soupera ou se lle fixera saber que outras fontes de información tiñan confirmado que el era o autor. Esa altivez foi rebaixando a tensión a medida que foron pasando as horas, cando el vía que a cada minuto lle estaban pasando algunha das probas que tiña a Garda Civil, que foi guardando celosamente ata poñerllas enriba da mesa. Foi un atropelo. Eu morrín medo, escondín o corpo. Tranquilo, Abuín. Tranquilo. ¿Dónde está? Pois primeiro depositei nun descampado do polígono. Pero ás 4 da mañán botei no aeroporto de Taragoña. Él habla de una muerte accidental, el cuerpo se lo lleva inicialmente, lo deja en un descampado de la zona del polígono y que luego regresa y lo coge y lo arroja al puerto de Taragoña. Imposible, porque en el puerto de Taragoña no hay corrientes y ese cuerpo hubiera emergido y hubiera sido encontrado, aparte que ahí hay mucha gente. Bueno, nos resulta completamente inverosímil. Digamos que esa parte de horas é de madurez, é de ir amosando pouco a pouco o traballo que fixeron e as probas enriba da mesa para que el se decate e madure e pense e repense que realmente non ten moita saída. Quero ver o meu abogado. Foron 72 horas cruciais, trepidantes ademais, porque era fundamental romper o chicle para chegar ao paradeiro de Diana, que era o esencial naquel momento. Vouche dicir onde están. Quero evitar máis sufrimiento a esa familia. Está diciendo la verdad. Chega un momento que escoita da súa muller que xa non o defende. Ese momento a min confírmame que é cando el se derrumba e é cando definitivamente confesa que el foi o autor material da morte de Diana. Abuín nese momento sentiuse solo e os investigadores aproveitaron esa confesión da súa muller precisamente para que el lles allanase o camiño a esa nave. Era noite cerrada, mes de decembro. Buscábamos un paraxe moito máis recóndito e a nave estaba rodeada de casas. Encontrar el cuerpo es fundamental para cerrar el delito y por una cosa que nosotros desde el primer momento hemos tenido muy presente, reparar a la familia. Se a persoa que introduciu aí a rapaza non sinala ese lugar, sería practicamente imposible dar con ela. Marca que resolución. Hola, que tal? Saúdos, moi bos días. Comezamos este adianto informativo porque a Garda Civil localizou esta madrugada o corpo de Diana Quer nunha nave industrial de Asados no concello de Rianxo. Desde primeira hora, axentes da Garda Civil custodian unha antiga fábrica de gaseosas na parroquia de Asados, onde naceu Chicle, o principal sospeitoso no caso, e a poucos quilómetros da súa vivenda habitual. Ao rato chega mensaxe dun compañeiro que me di: a casa dos pais está ao lado. E eu que estaba sorprendido, pero como ao lado? E viven a 200 metros desa nave seus pais. Non podía, non daba crédito. Ninguén que tuvera un mínimo de sensibilidade faría unha vida absolutamente normal tendo moi pertiño da súa casa abandonado o corpo dunha víctima, non? Hubo moita tristeza na xente, moitísima. Eso era algo que apreciábase, que parece que che habían sacado a alguén da túa familia de aquí. Que fin de ano máis triste, que fin de ano máis triste. Era a conversación de todos. Que pasou a noite do 21 ao 22 de agosto de 2016? O propio José Enrique Abuín cambiou a súa declaración ante o xuiz de Ribeira o 4 de maio, recoñecendo que estrangulou a Diana de xeito involuntario e que actuou só, exonerando a súa muller. E a Garda Civil deduce que o modus operandi do incidente en Boiro no Nadal é o mesmo co de Diana. Pode que o día no que se reconstrúan os feitos, toda a verdade saia á luz. Hay una similitud que nosotros debemos hacer. Lo que ocurrió el otro día en Boiro y lo que ocurrió en Diana, que instintivamente te tienes que ir a una hipótesis similar. Morena, ven aquí. Nosotros sí podemos atestiguar en qué punto Diana va en el coche, la introduce en el coche. Si hacemos caso a lo que escucha el feriante, hay una discusión. O corpo de Diana apareceu lastrado por cintura e ombros. O 2 de xaneiro, a proba de ADN confirmou que o corpo achado en Asados era o dela. A posterior autopsia descartou o atropelo e confirmou o estrangulamento. Pero polos datos feitos públicos non demostra o delito contra a liberdade sexual. Porén, o xuiz mantén esta imputación, así como a detención ilegal e a de homicidio ou asasinato. O xulgado de instrucción número 2 de Noia acordou reabrir a causa contra José Enrique Abuín por un presunto delito contra a liberdade sexual da súa cuñada. Segundo informaron fontes xudiciais, a xuiza decidiu reabrir o caso polas similitudes no modus operandi cos outros feitos atribuídos indiciariamente ao mesmo sospeitoso. O caso Diana Quer será xulgado por un xurado popular. Dous heroes.